A directiva do Pósito de Aguiño vedará o percebe pola súa escaseza. A actividade extractiva paralizarase a semana que ven ata o verán para recuperar a especie. Esta tarde, o órgano directivo da Confraría de Aguiño reuniuse para decidir que facer co percebe, especie que nos últimos días está a escasear nas rochas das concesións. É un produto moi importante para os traballadores aguiñenses, por iso se decidiu paralizar a actividade pensando na súa recuperación. Foi unha reunión que se dou un paso bastante importante, que foi tomar a decisión de vedar a extracción de percebe, e si se levou a cabo por unanimidade vedar o percebe, pero van a aproveitar para as semanas baixamares, que son mareas vivas, entón para a semana si vaise a ir martes, a máis mércores, e si despois vaise a vedar. Por unanimidade acordouse eso, que tal como está a pescaría do percebe, que está que non está no seu mellor momento, aproveitar como areas vivas que vai a ser os percebes bons, e despois vedase, queda vedado. Ata o mes de xullo, coa esperanza de que a especie recupere e volva a encher as rochas de cara ao verán. As expectativas que se teñen é que se vai a abrir alá no mes de julio e agosto, vai a abrir cando toda a zona norte, terra e mar, toda xunta. Iso é o que pretende facer a agrupación, e deixalo hasta julio, agosto, que é cando coincide tamén a famosa festa do percebe de Aguiño, pois vai quedar vedado hasta esa zona. Nestes meses os traballadores do Mar de Aguiño contarán con outras alternativas para poder manter a súa actividade. Vais a estar traballando ao erizo, como se está traballando, a ameixa, a zona esta de roja, e despois, alá entre abril e maio, abrir a zona de sálvora, blanca e roja, e despois a navalla, tamén entre libre marisqueo, as nosas concesións, e tamén hai un novo permiso que non se fala moito, pero está aí, estáse traballando ese, que é o poliqueto. Hai 4 embarcacións de Aguiña, 4 de Ribeira, tamén traballan nun plan conxunto, e ese tamén é un permiso que está aí, que se está traballando, estáse empezando, pero está dando os seus froitos a base de traballo, están aí. Aínda así, con este peche do percebe, a Confraría de Aguiño afronta un 2023 complexo. Está sendo complicado non poder contar co percebe estes meses, canto máis xente que non ten o permiso de erizo, aí onde está o problema, onde temos o problema, a agrupación a máis os propios afectados, aí é onde está o problema, é un problema que claro, que non conta co permiso de ourizo, venlle así tan mal o tema desta zona de percebe, ter que a súa economía basearse solo na extracción da meixa, aí está o problema, na extracción da meixa máis outras artes, que tamén poden ir a outras artes, pero claro, esos teñen máis problema, co resto, que estamos andando ao erizo, na valla, e así non temos ese problema. Polo que se agardan meses duros para os percebeiros.